as portas da Supercopa Galicia Terras de Melide un ano máis, Tono. Sí, o día 5 volvemos outra vez ao noso emblema e buque insignia, a proba estelar de Rastre e Xabaril, de cans atrellados. Bueno, pues o día 5 esperamos a todo o mundo aquí en Melide outra vez, como xa van ser xa 12 anos. Queremos facer unha proba, como sempre, espectacular, un campeonato onde todo o mundo se senta moi cómodo, onde haxa grandes perros, grandes monteiros de todos os ámbitos, de todo o ámbito nacional. É unha experiencia única, digamos que é a proba estrela do norte de España, no Rastro de Xabaril, donde ao final, nos 2 fines de semana, pois xuntamos sobre 160 participantes. Esperamos o 5 e o 12 en Melide, como sempre.